Que tal, saúdos? Moi boa noite, benvidos a Viaúve, mércores 30 de xaneiro. Fina Casalderrei, moi boa noite. Boa noite. Bueno, Fina Casalderrei, unha das escritoras máis premiadas da literatura galega, Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, Premio Astrid Lindgren, Premio Barco de Vapor, pero tamén probablemente das máis polifacéticas. Profesora, etnógrafa, gastrónoma, escritora, como decíamos, e mesmo actriz ocasional, en algunhas ocasións, en algúns proxectos audiovisual. Agora, o motivo, a excusa para que teñamos hoxe aquí a Fina Casalderrei é que vai entrar na Real Academia Galega. Muller e autora de literatura juvenil e infantil. Vai ser unha heterodoxa na Academia? Pois non o sei, a ver cando cheguemos. Oxalá precisamente está a axudar a que non sexa noticia, nin que sexa de autora de literatura infantil e juvenil, nin que sexa muller. É dicir, que pronto esas dúas cousas se convirtan nalgo habitual, nalgo normal. Sí. Por que hai tan poucas mulleres neste tipo de institucións? Porque estamos falando de mulleres que basicamente son as que sosteñen a literatura, as que mercan os libros e as que leen máis que os homes. Por que están tan pouco representadas nestas institucións? Esta é unha débeda histórica, é algo que vai camiñando a par da sociedade, non é únicamente en Galicia. En Galicia, de feito, no resto das academias españolas, no resto das academias, mesmo na catalana ou na vasca, creo que a proporción aínda é inferior. En a española, incluso, efectivamente. Sí, creo que aínda é inferior. Diso non son culpables directamente agora os que están, serían culpables se non intentan arranxalo. A min tocoume aí no medio, pero quixera dicir que se en parte débollo en gran parte a esas mulleres loitadoras que moito antes que a min abriron esas portas facendo ruído, intentando demostrar que o mundo se decatase desa injustiza, os propios académicos reflexionasen e intentasen subsanalo. Entre elas, pois, as que non hai moito fixeron aquel manifesto do xogo das cadeiras. É posible que xa na academia, ou iso parece ser, xa houvese ese desexo de querer cambiar as cousas, pero ese ruído humano de protesta supongo que axuda. Moito antes, outras mulleres, esas feministas, que algunhas criticábamos na nosa ignorancia hai moitos anos, esa sorte de mulleres homes porque querían facelo todo e comelo mundo. Hoxe o único que podo dicirlles é grazas por facer que o camiño para min sexa moito máis doado. Bueno, unhas grazas que probablemente teñamos que invocar non solamente ti, Fina Casalderrei, polo feito de entrar na Real Academia, sino probablemente todas as mulleres e toda a sociedade, porque ao final estamos falando de sociedade. Falábamos de Fina Casalderrei, dese currículo tan amplo, tan rico, tan exitoso. Imos facer algunha pequena lembranza das cousas que ocupan o tempo de a nosa convidada desta noite. Non pasei fame de xurelos, nin de cariño, mesmo engadiría que nin de historias. Si pasei fame de libros, aínda que os que afanabas a cachadelas tiñan sabor a larpeiradas. E que no meu ambiente case era pecado ler cousas que non levasen por título matemáticas, xeografía... Con estas palabras descríbese e evoca a súa infancia a propia Fina Casalderrei. Se cadra, foron eses libros os que a levaron a exercer a profesión de mestra ata a súa recente xubilación. Unha vida entregada á docencia que influiu definitivamente no seu labor literario, que desenvolve principalmente no ámbito da literatura infantil. A súa traxectoria profesional comeza no ano 1991 coa publicación da súa primeira grande obra, Mutacións xenéticas. Era o comezo dunha prolífica e laureada carreira que tería un dos seus puntos máis álxidos en 1995. Nese ano concedíaselle a escritora pontevedresa o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil pola súa obra O misterio dos fillos de Lúa. A literatura é hoxe a súa vida, unha vida na que tamén hai un oco para outra das súas grandes paixóns, a investigación etnográfica. Dende o 18 de xaneiro, Fina Casalderrei é numeraria da Real Academia Galega, convertíndose na quinta muller en formar parte da institución, logo de Luz Pozo, Xoana Torres, Rosario Álvarez e Margarita Ledo. Moitos anos en contacto cos nenos. Falábamos nesta pequena semblanza que acaba de xubilarse, pero se tivera que explicarlle a un neno neste momento, a unha cativa de 10 anos, por exemplo, o que está acontecendo, como yo explicaría?
o que está acontecendo a nivel... Con isto da crise, con todo este follón que temos montado, que lle diría, como lle contaría? Pois diríalle que alguén, así agora mesmo, alguén con un poder que non debería ter, mercou, foi como se mercase todas as entradas para asistir a unha estupenda obra teatral que é a vida, con moitas entradas para todos, comprounas todas, sentouse só e deixounos os demais fora. Algo así, que non é xusto. Moi ben resumido, Fina. Bueno, falamos da literatura infantil. Supoño que a moita xente o primeiro que se lle ven á cabeza é un conto. Por que existen os contos? Para que sirven os contos? Sirven incluso para quitar a tose. Esa é a lembranza que eu teño de cando tiña aquela tose tremenda que parecía que chamaban a tosferina, tosías toda a noite. Viña meu pai, non me valía nin o mel, nin o chocolate para roelo, viña el, contábame unha historia e ia me adormecendo a tose. Ata para iso, creo que serven para interpretar a vida, son xeniais leccións de vida. Os contos alimentanse dos soños, os soños da realidade, de experiencias, de memorias. Entón, a min pareceme que son verdadeiras leccións de vida e, aunque só sexa por fermosos, a beleza tamén é unha lección. Cal é o mellor conto que lle teñen contado a Fina Casal de Rei? A estas alturas son tantos que o que me quedaría é coa voz de meu pai e os momentos, porque un conto non é só a historia, senón o momento propicio en que xa contan. Decía un tal Vítor Moreno, decía que ás veces un conto, un libro, é ese café que tomamos no sofá da nostalgia, é aquel momento en que eu estaba na cama un domingo con meu pai, todos os domingos, a miña nai erguíase antes e eu ia correndo para aquela cama e contábame aquelas historias de lobos, de raposos, e cheiraba a tortilla de pan que viña dentro da cociña, aquel cheiro. A min ese momento, o conto máis a tortilla de pan, todo mesturado, é aínda hoxe algo que me habita, non creo que se vaya. E os contos que escoitan os nenos galegos, por exemplo, son semellantes aos contos que escoitan, por exemplo, un neno mozambiqueño? Hai semellanzas entre esas historias? Creo, non é que eu teña un gran coñecemento do que se fai en Mozambique, pero intúo que sí. Intúo que non hai tantas diferenzas como pretendemos entre a sensibilidade nun lugar e noutro lugar. Todos temos medos, esperanzas, momentos de rabia, momentos de amor, eso creo, a ciencia dos sentimentos, a literatura, ese pozo de conservadurismo indestructible, eu creo que existe en todas partes, e máis. A min, miña tía Esmeralda, aínda chamei estes días para preguntarlle a ti quen cho contaba, que eu iso nunca yo preguntaba. Ela contábame ese conto de o leñador bo e o leñador malo, e contábame moito máis longo que o descubrín. Que decía ese conto? Pois, bueno, que era un leñador que gañábase a vida cortando leña no bosque para vendela, e caeulle o machado ao río e veu unha fada, ensinoulle un de ouro e dixolle: este non, o meu era máis ruín. E este outro, un de prata, non, o meu era peor. E ensinallo dele, di, ese era, pois, por boa persoa os tres. E outro que mirou todo, tirou a dele adrede, non lle caeu como o anterior, e cando lle quitan a de ouro, di, sí, é miña, entón quedou sin ninguna. Pois resulta que, pois, pasando as follas nun libro de León Tolstoi, vexo esa historia, o Mujik, non me acordo ben o título, pero vexo esa historia moito máis breve, pero exactamente a mesma. Chameina inmediatamente e digo: a ti quen cho contou? A min os contos contábamos a aboa, a miña aboa. E digo: e quen yo contaría a ela? A súa aboa, probablemente. Para chegar daquela, además en galego, contábanmo, cando ese conto non estaba aínda traducido, pois xa ves, como voan por riba dos tellados do mundo. Creo que foi Sánchez Silva quen lle dixo a Delibes que o que escribe para nenos non escribe para tontos. Hai moita xente que pensa que
que o que escribe para nenos escribe para tontos, e que é unha forma de decir que considera que os nenos son tontos? Non sei se exactamente así, que sería demasiado forte, sería demasiado tonto que eu pensase, non exactamente así, pero sí con un certo ton pexorativo de cousas de nenos. E despois resulta que cando queremos poñernos transcendentes nun discurso, por exemplo, para entrar nunha Real Academia, resulta que recorremos á infancia sempre, contradicímonos. Efectivamente, díxollo a ese que foi o único premio Andersen español, que é como Nobel da Literatura Infantil e Juvenil, díxollo para que se animase a escribir para xente máis nova e animouse. Delibes. De feito, nos seus libros, mesmo para adultos, en moitísimos deles hai nenos nos libros de Delibes, sí. E como se encara un texto para nenos? O afán que ten que primar é o pedagóxico, os nenos non hai que escandalizalos, ou sí? Como se encara? Porque hai moita xente que pode caer en un certo edulcoramento permanente, non? Creo que avanzamos bastante nese sentido na literatura infantil e juvenil. Xa non son aqueles libros do século XIX nin de comezos do XX que parecía que tiñan que ser contadas de maneira bonita, pero historias aleccionadoras, así, moi didácticos, sin disimulos, ademais. Hoxe superouse iso, efectivamente, está ben escandalizar a un neno, a unha nena, arrincarlle un sorriso malicioso, eso é unha delicia, traumatizalos nunca. O límite estaría aí? Pois sí, traumatizalos non, facer que en vez de medrar encollan ou incitalos ao mal tampouco, non facer vamos a ver, do mal un lema, digamos. Pero iso para min nin para adultos. Eu creo que nin para adultos, aunque escribas unha historia dun malo malísimo, non estaría mal que se note que é malo malísimo, non facer que se converta nun deus. Decía non traumatizalos, pero cantos nenos hai traumatizados pola morte de Bambi, por exemplo, nas películas de Disney, non? Creo que as cousas que hoxe xa non se traumatizarían tanto, remexer na sensibilidade non está mal. Quero dicir que moitas veces son crueles os contos, que están falando de madrastras que son malísimas. Sí, de feitos que me contaban a min, pero non me traumatizaron, sinceramente. Quizás porque quedaba claro quen era o malo e quen era o bo, probablemente. Ou porque éramos máis listos do que pensaban os adultos e sabíamos que era un conto. Eu, cando agora, a min, no fondo, non é que me enfade, pero que non estou de acordo cando ainda agora, quizáis menos que hai uns pouquiños anos, hai moitos carapuchólogos, por exemplo, que poñen a carapuchiña que me contaban na miña infancia, poñen a verde a esa historia, dicindo que como incluso hai quen lle fai un poema, niña del cuento, te pido ayuda, no me abandones con esta duda. Tu abuelita tenía cara de boba, no, de loba, ou tú eras boba. Como é posible, Caperucita, que confundieras a tu abuelita? Eu digo, bueno, pero é que non te das conta de que é un conto, porque nese caso, porque non te asustas, non te sorprendes de que o lobo fale, porque os lobos tampouco falan como a xente. Como non te sorprendes de outro tipo de cousas, de que a nai moi pequeniña mandase polo medio do monte, xa que te pos así, era un conto. De políticamente correcto. Claro, ou resulta que os metían na barriga e saían despois vivos e tal, como é posible logo todo iso? É como botar abaixo a imaginación. Era un conto dunha certa época, e así o entendemos cando nenos perfectamente. A mí non me traumatizou. Moitos anos convivindo con nenos, moita inspiración recibiu dos nenos? A min sí que me axudaron, non só para escribir historias, sino en moitísimas outras cousas. Deronme, me parece, a min máis leccións de vida a eles que eu a eles, que eu aos alumnos e alumnas. Pero incluso hai algunha historia que directamente lla debo, porque foi algún comentario de un neno que me produciu por dentro cóxegas na pel da alma e me fixo escribir, por exemplo, Dúas vagos por máquina, que fora aquel premio Merlín. E cal foi a orixe? Pois a orixe, un alumno que eu non lle daba clase aínda, pero eu coñecío. Cando coñeces a un neno ou unha nena e nunca lle deches aínda clase nin nada, unha das razóns pode ser que sexa moi fervello.
Entón, coñece o colexio inteiro. Pois era un deses, un fervello encantador, pero un fervello. Eu, nun recreo, estaba arrimado a unha varanda, ali en Moraña, onde estive en 25 anos, Marcos Sánchez, de Santa Xusta de Moraña. Estaba arrimado a unha esquiniña, triste, que raro nel. Acheguei e me dixenlle, que che pasa, Marcos? E dime, con voz rota, quebrada, Tobi, tampouco se lle entendía, díxome nada, é que me desapareceu Tobi, o seu can, pero dixo con esa voz así que rasca, e a min contaxoume, provocoume esa sensación de pobre, que malo está pasando. De pérdida, non? Sí, pensei nese momento, quen me dera, coa forza das palabras, ser quende nalgúnha páxina, provocar no lector, na lectora, iso mismo que me fixo a min, Marcos, con esas pouquiñas palabras, polo ton que empregou. E agora sempre digo que a historia está escrita, agora falta que a lean sin ter que meterse dentro dun conxelador e que sintan ese frío, só pola forza das palabras. E en que momento nos estragamos, Fina? En que momento deixamos de ser, de ter esa capacidade de percibir as cousas e de sentilas? En que momento deixamos de ser nenos no peor sentido da palabra? Pois supoño que a medida que nos imos enfriando en materializarnos tanto, porque hai persoas que son capaces de conservar un chisquiño desa maxia toda a vida, de mirar o mundo con esa mirada de pensar que o podemos cambiar, que é posible, que o ser humano non é todo tan ruín, que hai xente, que atopas con xente estupenda que pode axudar como ese que visitou o Principiño no cuarto planeta, como ese home de negocios que se fixo dono das estrelas, pero tomando no sentido de que lle gustaba atopar cousas que brillan e que outros non atopara, pero el para vendelas, eu diría para compartilas, que estaría mellor. Moito mellor. Bueno, aproveitando que estaba Fina Casal de Rei con nós, aproveitando o seu coñecemento profundo que ten da alma infantil, como está quedando de manifesto, bueno, pois decidimos falar cun grupo de nenos para que nos tratan de explicar conceptos que están formando parte das nosas vidas. Seguro que quedamos abraiados. Saber as cousas que nos contan. Isto foi o que nos dixeron. Pues la crisis es que... Vaya pregunta. Pues no sé. Un caos. Que no hay dinero para la gente. La gente está empezando a quedar sin trabajo y sin dinero. No sé. Andrés. Yo tampoco. No sé. Pues que no hay mucho dinero en el Estado. Paro, sí, no tener trabajo. Es estar sin trabajo en edad de trabajar. El gobierno te tenga que pagar, bueno, dinero. Bueno, que las oficinas que están llenas y que la gente no tiene trabajo para mantenerse. Lo del paro sí que no me suena mucho. Hombre, antes era bastante rico y ahora está decreciendo. Está decreciendo. Tirando para arriba, pero un poco para abajo. Rico. No, pobre tampoco, pero rico no. Es un país rico, aunque estemos en la crisis. Ni una cosa ni la otra. Pues el rey... que se rompió las piernas. Hace poco se operó. Que lo operó el hijo, que tiene un hijo que está enfermo, el que lo operó al rey. Que se cae muchas veces. No, solo lo veo en Nochebuena. Pues escuché que él intenta eliminar la crisis y volver a estar como antes. El yerno del rey, marido de la infanta Cristina. El que está en la cárcel, bueno, creo, vamos. No. El del caso Nos. Sacó dinero de los fondos públicos, creo. Bueno, están máis informados do que parece, perfectamente conscientes do contexto, non? Sí, Exactamente, saben perfectamente que o paro, saben perfectamente que lle pasa ao rei e se quedan con esas imaxes tan contundentes. Sintetizan mellor que a nós. Sintetizan mellor que a nós. Contabas esa anécdota con ese rapaz que te inspirou, pero seguro que hai moitas cousas, moitas frases de nenos que foron incorporadas á mochila de Fina Casal de Rei. Por exemplo, algunha? Pois, por exemplo, eu de maior quero ser xubilado porque cobran e non traballan. Ou eu de maior vou me independizar porque vou vivir no piso de arriba e baixo a xunta miña nai a comer. É dicir, ese fío que necesitan que necesitan sentir e conservar. Hai moitos adultos, bueno, que dunha posición de adulto, no mal sentido da palabra, poden despreciar a literatura infantil e que descobren esa literatura como consecuencia de que teñen fillos e que acceden a eses libros. Sí, de feito, cantas veces
me teñen dito a min mesma, incluso como con certa así pudor de que o leron como foi porque o tiñan na casa por o fillo, por saber o que lía o fillo, pero logo como disculpándose casi, sí, sí, que os conmoveu, que lles gustou, que as historias, se están ben escritas, teñen diferentes lecturas, non é só que o podes ti contar de diferentes maneiras, que é certo, senón que dependendo que nas lea, dalle unha interpretación ao outro tamén. Son máis novos que a nós, non menos intelixentes. Efectivamente, teñen menos experiencias na vida, menos experiencias, pero saben ver o mundo, xa vimos nesas respostas que daban, eles saben ver o que acontece arredor. Non creo que todos os temas poden ser tratados a todas as idades. Están máis na nosa falta de capacidade ou preguiza para ser quen de llelo contar, que neles ou en elas para comprender. Bueno, hai unha preocupación tamén dos pais con respecto aos fillos, que tipos de lectores temos que facer cos nosos fillos. Como convencemos a un fillo noso, a un neno cativo, que ten que ler? Como ten que ser o proceso? Ten que ser agresivo, ten que ser suave, ten que ser... Como ten que ser? Sen empuxar. Sen empuxar para nada. Meu pai niso foi un sabio. Meu pai era un mecánico que contaba todo isto moi ben, as historias, pero el, cando me traía un conto as fins de semana sin estudar psicopedagogía da primeira infancia ou da segunda, nin nada diso, dicíame, toma, aquí tes, pero agora non é, agora tes que facer tal cousa e isto despois. Entón, xo interpretabas dende un principio como unha larpeirada. Creo que ás veces trabucámonos se empuxamos demais, abrirlle as portas, axudarlle a camiñar, axudarlle a que voen libres, sí, pero hai que ser intelixentes para que non pareza que o estás empuxando, como cando lle ensinas a camiñar e a falar. Se ti les casi de maneira natural van ler, se na escola, se un profe se emociona cunha cousa que leu, aunque sexa cun poema, cunha cousa breve, pequeniña, pero de verdade lle parece bonita, segurísimo que é capaz de contaxiarlles o mesmo aos alumnos. Se tivera que facer unha guía de urxencia de 5 títulos fundamentais que de algún xeito considera que son especiais, particulares, maravillosos, cales serían? Non son capaz de facer guías de urxencia, porque teño, cantos máis anos cumpro, peor. Teño dentro unha certa angustia que ten que ver con cantos libros maravillosos debe haber esperando por min, que segurísimo que me seducirían e que non dei chegado a eles. Non sei de guías de urxencia, por exemplo, a min cada vez gustame máis o Principiño, e teño as miñas dúbidas de que a nenos moi novos lles guste tanto que o saiban mirar. Eu, por exemplo, gusta-me ata o extremo de que o adaptei a teatro, como non fixe negocio con el, non hai problema, adaptei no e fixeno cos meus alumnos, representámolo, e a min caíame a baba mirando como facían, e eles pasaron en grande, e souberon de que a cousa, entraron máis no cerne, pero non sei que deixaría atrás libros, gustanme os de Roald Dahl, todos os que lín me gustan del, todos os que lín, que foron varios, porque ás veces dun autor gustanche un, de outros non, galegos, autores galegos, temos autores, eu que sei, teño moito medo de deixar atrás xente que o merece, pero Xavier do Campo, Agustín Fernández Pardo, Gloria Sánchez, Xosé Antonio Neira Cruz, Marilar Leixandre, non sei se xa dixen, Antón Cortizas, García Teijeiro, vou deixar atrás a moita xente que me gusta. Seguro que non se enfadan, seguro que non se enfadan. Porque sei que a deixo atrás e non é xusto. Xente é a que ven agora detrás, como An Alfalla, como outros moitos nomes que estou aínda eu aprendendo e dicindo, habería que colgalos porque que ben o fan, que ben escriben. E a literatura nas escolas, bueno, ese proceso prodúcese do xeito adecuado, falábamos desos empuxos que moitas veces se dá, e eu teño a sensación como nena que fun e como alumna que fun, de que houve cosas precipitadas e que probablemente interrumpiron unha relación moito millor da xente con determinada literatura, non? Pero mira, quizáis comparando o teu tempo co meu, que son moito maior que a ti... Bueno, non tanto, millor. Pois, sí, pois creo
que máis vale que te fagan ler algo que nada. É dicir, que che presenten algo, que che digan, que te animen a ler algo de alguna maneira. Empuxar dicía que non, pero un chisquiño sí, polo menos para botarte a andar, que máis vale iso que nada. E de momento, creo que a literatura infantil e juvenil débelle moitísimo aos ensinantes. Débelles moitísimo, eu mesma lles debo moitísimo. Creo que un neno, unha nena, por si mesmo, non é que non teña capacidade, é que non ten oportunidade de escoller, porque en principio xa non ten cartos para ir só normalmente a unha librería, mirar que hai e poñerse a escoller. Entón, aparte de que hai cousas lóxicas que necesitan como aprender a comer. Se non comerían sempre chocolate ou chucherías e non tomarían outras cousas que deben tamén, é dicir, unha man que se lles bote. E de momento, na escola é onde máis se está facendo ese labor, que se fai non sempre ao mellor da maneira máis axeitada. É posible, pero por riba de todo está ese enorme agradecemento a toda a xente do ensino, que se lles atribúe, dependendo para que, unha capacidade sobrenatural para todo, que lle ensinen na escola, que lle ensinen a animación lectora, que lle ensinen outro tipo de cousas, que sobre o sexo, que sobre tal cousa. Os fagan cidadáns. Sí, cidadáns todo na escola. E hai cousas, mira como a falar aprenderon na casa, porque na casa falábase, se na casa se lese, na escola tamén se seguiría lendo, pero sin ter que partir de nas casas que se lé, os nenos len. Bueno, nunha entrevista que publicaba a Voz hai uns días con Fina Casal de Rei, precisamente falaba que tiña pretensión dende a academia, dende esa cadeira que vai ocupar dun xeito inminente, que lle gustaría recuperar esa excitación que había no mundo da escola na época da normalización, na que se normalizou. Do comezo da normalización, efectivamente. Naqueles primeiros anos 80. Que aconteceu daquela época, supoño que de enerxía, de esperanza, de ilusión, ata agora? Hai como non sei se é esgotamento, se é un chisquiño de desencanto, porque o profesorado tamén necesita loumiños, os nenos tamén, pero que sempre me parece que é por onde se debe empezar a ensinar, ti queréndolles e facendo que eles te queiran. Pero hai, creo que ao mellor se lles botou demasiadas cousas en riba, a sociedade tampouco axudou a todo o que se fixo a tirar pa diante, aquel fervedoiro, sempre digo, aquel fervedoiro de ilusións, terías que ver certas xuntanzas nas que eu tamén estiven, como aquela xente acababa de descubrir que a literatura galega existía desde tanto atrás, aqueles séculos de esplendor da Idade Media, aqueles cancioneiros que nos tiñan ocultos tamén a nós, xa se redescubriran no 19 a finais, pero nós non nos dicían nada, non tiñamos nin idea. Descubrir todo aquilo, mandar a paseo aquela diglosia, uns non tiveran ocasións de tela porque foran educados en castelán, entón non viviran eso. Outros sí que o viviramos ese desprezo polo noso, de avergonzarnos dos nosos propios pais, esa barbaridade, aos que lle debíamos prácticamente todo. Pois comezamos uns camiñando dende un lado, outros dende outro, dende onde nos tocou, pois cara a ese desexo de transmitir o que acabábamos de descubrir, de transmitilo todo, de reunirnos para crear estrategias, para facer as clases máis fermosas do mundo, máis atractivas, máis seductoras. Creo que houbo ou hai un chisquiño de desencanto, pero, aínda así, camiñouse cara adiante. Pensemos que non hai tanto, non había Radio Galega, non había nada nos xornais, agora algúns cerran e a min apéname. Hai que recoñecer que nos xornais dáselle pouca cancha o que se escribe co bonita que é a nosa lingua, co bonitas que son todas as linguas, porque a palabra boa por riba das linguas é coa que se viste en cada sitio. En Galicia vístese co galego, tamén co castelán, pero o castelán non corre perigo de extinción. E
é a segunda lingua máis falada no mundo. O galego vai depender dos galegos nada máis, vai depender de nós. É unha mágoa nacer con dúas linguas, con dous pans debaixo do brazo. Esa é unha riqueza impresionante, non tes por que votar en contra de ningunha outra. Nós non facemos, alguén quere facernos creer iso, pero é mentira. Yo puedo hablar en castellano mejor ou peor, pero puedo hablarte sin problema ninguno. Pero estou en Galicia, estou na miña terra, onde no único sitio onde eu podo falar é que me entendan. Se alguén non me entende porque ven de fora, non teño inconvinte mesmo en intentar falar un chisquiño en francés, porque algo de francés sei e non podo de outras linguas porque as descoñezo, pero gustaríame coñecer moitísimas para poder demostrarlle ao mundo que o galego tamén é unha lingua fermosa e falo porque son galega, porque non quero que morra, porque non é intelixente deixala marchar, en fin. Argumentos, efectivamente, de sobra. Estamos falando con Fina Casal de Rei de literatura, de nenos, pero podemos falar tamén de gastronomía. Lín por aí unha frase súa que di que a boa literatura é como a boa cociña, ten que facerse a fogo lento. Creo que dixo isto en unha ocasión. É así? É posible, porque se non o dixen estou de acordo. Está bendito. Estou de acordo se non fun eu. Sí, por suposto. Pero que atopa nos pucheros, nas potas? Que atopa aí? No puchero teño que atopar pois o material para compoñer unha historia. Teño que atopar case xa a historia, os ingredientes para a historia, os personaxes e a historia. Pero logo ven o máis difícil, ese lume lento, como o conto. Levo na cabeza con unha certa historia que xa prefiro non falar dela, porque acontecen cousas polo medio que me interrompen aquel pensar e necesitas repouso. Ese fogo lento que é o que me está faltando. Fáltame, por exemplo, como teño a historia na cabeza. É máis, que é unha vergonza. Hai anos que a teño. Dis agora que xa non vou a clase, en teoría parecía que tiña máis tempo. Entón, desta vai. A historia está. Pero resistes. A un da casa, a un de moitísima confianza, podería contarlle enteira. Pero fáltame como a conto, para que lle interese tamén a quen non me está mirando aos ollos. E en que momento se produce ese... salta unha chispa, hai un eureka, digamos, hai un eureka na creación tamén? Ás veces, sí, algo así pode ser. Sobre todo hai o traballo, sabes? Hai o tempo sentado pensando niso, sentado ou deitado. Que a inspiración me colla traballando, non? Sí, ou deitado, pensando niso moito, pensando. Pero hai un momento en que te decatas, xa está. É ese momento en que ti notas que os personaxes teñen vida propia. Mandan en ti, é maxia, é de verdade que cando sintes iso é unha das cousas máis bonitas para un escritor, para unha escritora. Ese momento en que notas, xa está, aunque me falte case todo, está vivo, xa respira, xa si escribo por este lado, noto non que este non faría isto, non o faría así. Teñen autonomía e vida propia, non? Sí, ese é un momento delicioso. Fina Casal de Rei, un auténtico placer, de verdad, compartir tempo con vostede esta noite, moitísima sorte, a ver se esos obxectivos de volver a notar ese bulir dentro dos seus compañeiros de ensino volve outra vez, e que as cousas vayan o mellor posible. Moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Un auténtico placer. Igualmente. Imos facer unha pequeniña pausa publicitaria, a volta imos falar de cousas que están acontecendo este día, cousas que tiveron lugar onte no Parlamento, reaccións as imaxes que vimos ali na Cámara Legislativa, pero tamén cousas que teñen que ver ca monarquía en momentos complicados, coincidindo precisamente co cumpleanos do príncipe herdeiro, 45 anos cumple hoxe, así que cousas das que falar enseguidiña, despois desta pausa.